Bueno, hoxe é un gran día para a Real Federación Galega de Fútbol, que acaba de plasmar un acordo moi importante coa Real Federación Española de Fútbol, a quen agradecemos precisamente o esforzo económico que fai para con esta entidade, debido a que nos vai a permitir, no longo destes 3 anos, 2022 hasta o 2025, un acordo que sumará unha cifra global de ingresos para a Federación Galega cercana aos 5 millóns de euros. En primeiro lugar, esta cifra nos permite cancelar un préstamo que tiñamos para a mellora das sedes que se adquiriron e que se renovaron en toda Galicia, polo tanto, préstamo totalmente liquidado, e a maiores vamos a ingresar aproximadamente uns 3 millóns de euros neste período, que veñen a sumarse xa as cantidades que a Real Federación Española de Fútbol destina á Federación Galega. Por iso que, como digo, hoxe é un gran día para esta entidade, que ademais vai permitir, con estes novos recursos económicos, afrontar novos retos de colaboración permanente con todos os clubs de Galicia. Dicir tamén que hoxe é un moi bo día para disfrutar precisamente do gran referente do fútbol español, que non é outro que é a Selección Española de Fútbol absoluta, que neste caso vai a estar no estadio de Riazor, precisamente disputando este partido con Islandia. Creo que vamos a vivir un gran partido de fútbol, sobre todo unha gran festa do fútbol, que despois de 8 anos temos de novo a selección española absoluta en Galicia, o cual para nós tamén nos enche de ledicia.